Miguel Loureiro, en directo para o Galicia en Goles, Fernando Romero. Última proba da pretemporada, e máis unha dura proba diante dun Real Madrid que é verdade que non tiña algúns dos xogadores que van ser titulares, pero bueno, fixo un once para poder ser titular en calquer equipo de Europa. Sí, por suposto, boas noites. Bueno, un equipo de primeiro nivel, obviamente, xa vistes o once que sacaron, creo que, como dis tipo, sería titular en calquer equipo, non só de primeira división, senón de Champions, eu creo. Bueno, creo que o equipo se mostrou competitivo, que, bueno, máis minutos, máis carga de traballo, ir axustando cousas, un pouco plasmar o que queremos levar ao campo o lunes aquí contra o Elche e bueno, creo que é positivo, non? Ir sumando minutos, eso, ir sumando, pois tamén ir coñecendo o que nos imos a topar, ir palpando ese nivel e a verdade que, bueno, obviamente non estamos contentos polo resultado, queríamos ganar diante da nosa xente, está claro, pero lógicamente creo que nestes partidos de pretemporada, pois, o importante é sentir boas sensacións e competir. Xente un pouco máis aquí, para que te cojan aí das ustedes. Sí, Miguel, aunque te pregunten. González, en directo Marcador Coruña, preguntarte un poco por ti, ¿no? Porque has estado también perdiéndote varios partidos de la pretemporada, acumulando poco a poco minutos. ¿Cómo te encuentras en nivel físico? Ben, a verdad que ben, era algo que estaba pactado, non, para comezar pouco a pouco, arrastrei molestias toda a segunda volta do ano pasado, sabía que o verán non me iba a chegar para recuperar esas molestias, non, e bueno, creo que se fixo un bo traballo por parte de todo o corpo médico, creo que estuvemos moi coordinados e foise controlando moi ben a carga, a verdad que agora atópome ben, collendo ese ritmo, non? Desaparecendo as molestias, non? Co cal a verdad que estou contento de poder participar hoxe os 45 minutos nun partido deste nivel, é verdad que me atopei ben e con ganas, non?, de que isto comece. ¿Más preguntas? ¿Por ahí alguno más? Sí. Es una pregunta fuera del fútbol. Estabais Venga. en pleno calentamiento cuando de repente el cielo se puso negro durante 2 minutos. ¿Cómo fue ese momento? ¿Cómo lo vivisteis en el campo? Bueno, pues la verdad que te mentiría si te digo que fue algo especial, ¿no? Creo que no estábamos pendientes de eso. Además, desde la zona en la que estábamos apenas se veía nada, simplemente sí comentamos el hecho de que se hacía de noche, nada más, algo curioso, obviamente cuando estamos dentro del campo estamos concentrados, no podemos prestar atención a todas esas cosas, aunque fuese un acontecimiento bonito y del que todos éramos conscientes, pero cuando toca estar, pues hay que estar concentrados. Perfecto, muchas Nada. gracias. Vale. Sí, bueno, ¿Y la última? Sí, la última. Preguntarte por el ambiente de Riazor. ¿No se ha sentido como otras veces? Siempre habéis hablado precisamente de ese empuje que os da la afición y demás. No sé también a vosotros si eso os afecta en el campo después. ¿Cómo lo vivís también desde dentro? El saber que, digamos, ese jugador número 12 no está al 100%, por así decirlo. Bueno, lóxicamente nos queremos que Riazor empuxe, que haxa a máxima xente posible conectada con nós, non? Que, bueno, que se solucione a situación, evidentemente nos queremos ter a todo o mundo conectado co equipo, penso que eso foi o que nos levou a acadar os éxitos durante a tempada pasada, creo que vivimos un sentimento moi especial, o equipo conseguiu conectar coa xente, con todo o mundo, creo que se xerou, pues, un sentimento e unha emoción na cidade, pues, moi importante, e a verdade é que nos gustaría que eso se mantivese encendido, non? A verdade é que para nós é superimportante, son superimportantes. Riazor é un campo que cando apreta os rivais nótano, como digo e reitero, notouse durante a tempada pasada e obviamente, pues, nos queremos disfrutar dese ambiente e ojalá, pues, pode estar cando antes, non? Vale.